Por favor, arrímate que pues nós tamén, encantados de estar aquí con vos, ainda que sea que a noite pasou moi longa. Así que nada, benvidos, vamos a empezar con algúns cánticos e todos os que queirades podedes repetilos. Moitas gracias. Esa foi a boa sonata para que aprendan algún a respetar os dereitos dos traballadores. Os parados comen hipotecas, mentras os banqueiros gañen a receta. Os parados comen hipotecas, mentras os banqueiros gañen a capital. A crise social, que pague o capital. A crise social, que pague o capital. A crise social, que pague o capital. Non faltan cartos, sobran ladrón. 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 Volga será, volga será, volga será, volga será. Que apague o capital, a crise social. Que apague o capital, a crise social. Que apague o capital. A crise social, que apague o capital, a crise social, que apague o capital. La culpa de quién es? Los que votan no PP. La culpa de quién es? Los que votan no PP. La culpa de quién es? Los que votan no PP. La culpa de quién es? Que votan no PP. Oye, a lo mejor no me paso, a ver.
adelante. E os compañeiros e compañeiras máis decididas atópanse na frustración. Ese é o contexto psicolóxico que nos enfrontamos, pero é un contexto interesado que porque nós non fixemos nada por evitalo. Debemos preguntarnos se a memoria dos que pelexaron por nós hai que tirala ao lixo. E por iso decimos, fronte a Europa do capital, traballo digno e folga xeral.